A ver. Es Champela B. Pero ya se llegó el tío, está bien.
Empezamos con la categoría infantil masculino, a terceira posición para cesantes. Cesantes infantil, por favor, arriba. No segundo posto da categoría masculina e infantil temos a Chapela. Entrega trofeo Cándido Bernardes. E o primeiro posto na categoría infantil masculino é po Vila de Cangas, sendo vencedores na súa propia casa. Noraboa, rapaces. O trofeo vai a ser entregado polo conselleiro de Deportes, Fran Soliño.